Chega o evento máis roqueiro da comarca. Todo listo para celebrar en Combarro unha nova edición do Armadiña Rock. A organización deste evento quería traer máis frescura para esta 11ª edición e por iso, para comezar con bo pé, o vindeiro xoves haberá un pregón a cargo de Xosé Constela. Este ano dará comezo a Armadiña Rock ao toque dunha buguina que o pregoeiro será o encargado de tocala e despois continuará con un pequeno concerto de él mesmo, que é un cantautor que é ligado a Combarro porque as súas raíces están aquí, a casa da súa avoa xusto está a carón da praza onde vai tocar, nunha contorna nova para nós que é a praza da Rúa Cega, unha pequena praza de Combarro que é a única, como matiz, é a única que non dá ao mar. Tras o pregón, o venres comezará a soar a música. Polo Armadiña pasarán este ano 22 grupos, deles 20 son galegos. Os máis esperados desta edición son, sen dúbida, Dubiosa Collective, Heredeiros da Cruz e Triángulo del Amor Bizarro. A banda Bosnia Dubiosa Collective, unha banda coñecida en toda Europa, que mestura a música do seu país a folclore balcánico con outros ritmos como pode ser o rock ou pode ser o hip hop. Outra aposta de novo, Heredeiros da Cruz, que é unha das bandas máis solicitadas pola veciñanza desta vila, deste municipio, e outra das principais das principais bandas que van vir é Triángulo de Amor Bizarro, que é unha, digamos, unha das principais bandas galegas, coñecida en todo o estado e no mundo do indie rock. Para completar a programación, o Armadiña celebrará este ano un circo na Praza da Chousa, un concurso de decoración mariñeira e, por suposto, o Armadiña Kids. Armadiña Kids é o festival dedicado á xente máis nova, se leva facendo nos últimos anos, máis ben, pero nesta edición o que incorporamos vai ser chamamos de Armadiña Kids Urban, en onde haberá zona de skate para nenos e un curso de grafitis tamén para nenos. Como sempre, todas estas actividades serán de balde, ao igual que o será o camping. Lembramos que para acampar este ano non fai falla a inscripción previa. A zona acampada existe capacidade para 1.500 tendas, é dicir que ninguén ten excusa para vir ao fin de semana que ven a Combarro a celebrar con nós o Armadiña Rock. Con esta increíble programación, o Armadiña espera superar todos os récords de participación para demostrar que o rock nunca morre, pero moito menos en Combarro.